algún compañeiro ten un problema, preocuparnos por axudarle. Non xulgar a ninguén pola súa apariencia, nin porque sexa do traballo, color ou situación económica. Deberíamos poñer no seu lugar e coñecelo mellor, xa que todos somos iguais. Pouco a pouco a paz sería entre nós os conflitos desaparecerían. Por iso estamos hoxe aquí, porque queremos de xente de paz, porque sabemos que a